O medio ambiente habilitará en 2020 máis de 5 millóns de euros para atuacións de conservación nos espazos naturais de Galicia. A conselleira Ángeles Vázquez anunciaba esta línea de asudas esta mañá durante unha visita realizada ao lugar de Casal Novo en Ribeira, onde comprobou as actuacións realizadas en varias vivendas o aveiro da convocatoria anterior. A Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio convocará ao longo do 2020 diferentes liñas de asudas por un importe global de case 5,3 millóns de euros para levar a cabo actuacións de conservación en espazos naturais de Galicia. Así o adiantou esta mañá a conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, que visitou os traballos realizados no lugar de Casal Novo en Ribeira grazas a unha axuda de convocatorias anteriores cofinanciadas co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural no marco do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia. Ángeles Vázquez, que estivo acompañada polo alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, e os concelleiros Vitor Reiriz e Elvira Pereira, ademais da deputada Ana Belén García, directora xeral de Gandairía, Agricultura e Industrias Agroalimentarias da Xunta, Belén do Campo, explicou que os incentivos para a conservación e desenvolvemento sostible da rede de espazos protegidos, un total de 1,8 millóns de euros, se destinarán aos seis parques naturais e para o Parque Nacional e 1,5 millóns de euros en actuacións en ámbitos da rede natura. Os grandes objetivos deste tipo de asuda son conservar e revalorizar o patrimonio natural de Galicia, promover a xestión sostible dos recursos naturais e mellorar a calidade de vida da poboación rural a través da prestación de servizos básicos que asuden á fixación da poboación no medio rural, a creación de emprego e a reducción do risco de pobreza. Como exemplo da finalidade das asudas que convocará a Consellería de Medio Ambiente, puso en valor as visitadas esta mañá que permitiron a rehabilitación da cuberta dun alpendre tradicional cunha axuda de 12.000 euros e o peche da parcela cun acabado tradicional para o que a xunta tamén achegou outros 12.000 euros. A Consellería de Medio Ambiente, a través da Xunta de Galicia, temos un doble objetivo. Por un lado, dar a coñecer os nosos parques naturais, pero por outro lado, que estes parques naturais teñan vida. E ter vida, pois, supón, recuperar, eh e poñer en valor a nivel etnográfico, cultural e natural eh estes espacios. No día de hoxe, pois achegámonos á Ribeira despois de ter eh pois, dadas eh axudas por valor de 1,1 millón eh de euros o pasado ano que iban destinados a particulares, pero tamén a concellos. Hm, cal é o destas de axudas? Pois por un lado poñer en valor, por outro lado contribuir eh e frear o cambio climático e facer máis doada a vida dentro dos parques naturales. E, dende o día 12 ata o día 17 do mes de febreiro de novo saen tres líneas de axudas por un valor de 5,2 millóns de euros. Van dirixidas por un lado a concellos e, e por outro lado a particulares tamén a empresas que estén ou que teñan parques naturales e polo tanto teñan como objetivo dende roteiros eh, pasando por peches perimetrales como é o caso pois que, que estamos visualizando agora mesmo en Casal Novo ou incluso tellados para sustituir Uralita por a tella do país. Unha liña de asudas agradecida polo alcalde Manuel Ruiz que destacou ademais que se trata de Casal Novo o lugar máis antigo de Ribeira. Agradecer a visita da Conselleira unha vez máis ao Parque Natural para nós é importantísimo a súa visita, o conocimiento de todo este medio, e, sobre todo, pois, vir a visitar o que son estas vivendas, donde, de alguna outra forma, pois, beneficiadas que as axudas que ano tras ano a Consellería saca a través das súas órdenes, e, e lógicamente, pois, o veciño pode ver que o Parque Natural en sí non só é un lugar medioambientalmente pois único, senón que, a veces, é os seus efectos positivos sobre os seus habitantes, pois pódense ver en esta serie de iniciativas pois que permiten aos veciños acometer estas obras que en definitiva son un pouco volver a, a as orixes do, do que eran as súas propiedades, deixando atrás outros elementos construtivos non tan acordes e, e polo tanto, moi satisfeitos de, de visitar eh, Casal Novo, que é quizá o lugar máis antigo deste Concello, pero cando menos o núcleo de casas máis pequeno do mismo, non? entón é unha satisfacción poder recibir a Consellera en este lugar para nós emblemático. Por último, salientou que nas dúas últimas convocatorias permitíronse subvencionar 85 actuacións promovidas polos concellos, empresas e particulares de titulares de terreos forestais ou agrícolas e asociacións que suman un importe de máis dun millón de euros. Neste sentido, as actuacións que poden ser o seto de subvención son a mellora da paisaxe agraria e o desenvolvemento de usos recreativos a construcción de cercas, sebes ou restauración de muros, a sinalización de camiños e a creación de roteiros, equipamentos de información e interpretación ou accións dirixidas á recuperación de elementos históricos, patrimoniais ou culturais da paisaxe agraria tradicional, como órreos, miradoiros, cabanas, balados ou fontes.